With so many options, why choose Arizona State University? For me, the only online option was ASU because of the quality. Their faculty was really involved with their students and care about your personal journey. The dedication to my personal development from my professors, that's been extremely valuable to me. Earn your degree from the nation's most innovative university. Online. That's a degree better. Explore more than 300 undergraduate, graduate, and certificate programs at asuonline.asu.edu. Há nas palavras perguntas, respostas, mistérios por desfazer. Sentido certo para tudo e para nada, no mais belo livro que eu li. Dende Gali chega Rescate en Audio. Recuperamos os clásicos da nosa Lix. A vida ven as orellas. Cal será o libro que chega hoxe a nós? Do mais belo livro por vir. Ola, o meu nome é Alicia Suárez, son ilustradora. Para min é unha sorte poder formar parte desta iniciativa de Galix para poñer en valor obras que supuseron moito para moitísimas xeracións de prelectores e lectores e sen dúbida para a nosa Lix galega. O primeiro era lexir o título. Decidín un título que coñecía ben, que lín centos de veces aos meus fillos e que sabía perfectamente o que significou para eles. Un libro que eu penso que é xa un libro icona da nosa Lix galega. Trátase do libro Crocodilo, da colección editada por Calandraca Editora da Lúa o Berce. Aínda que forma parte dunha colección, eu sinto como unha individualidade perfecta e maravillosa que formou parte da primeira infancia dos meus fillos. Está na miña casa desde o ano da súa publicación. Primeiro maravilloume a min como ilustradora e lectora, e despois Crocodilo mordeulle a eles, abríndolle o camiño da palabra, da imaxen, da cor e da literatura da boa. Así que o primeiro rescate antes deste rescate en audio foi rescatalo da miña biblioteca familiar. Crocodilo está en todas as feiras de libros, en todos os coles de primeira infancia, en todas as bibliotecas, en todas as librarías. Eu sabía que, aínda que me costara un pouco atopalo, tamén estaba na estantería da miña casa. Foron moitos os contos que tiveron os meus fillos e moitas as horas que escoitaron os contos antes de que eles mesmos comenzaran a ler. Ese crocodilo, verde sobre fondo verde, apareceu de súpeto, devolvéndome uns recordos non olvidados pero si aparcados. Se o crocodilo que se perde da miña casa puidese falar, diría que el recibiu máis mordiscos dos que el proporcionou. Crocodilo está aí no berce e nos primeiros dentes dos meus fillos, tamén coas primeiras comidiñas, así das manchas que aparecían agora nalgunhas páxinas do libro. É un libro para aprender pasiño a pasiño, para crecer con el, para ensinar aos nosos pequenos o maravilloso mundo das cores, cor a cor. Aínda agora, se teño que pensar de que cor son os castelos, penso que amarelos, amarelos, amarelos. E os meus baúles perfectos son de cor azul, azul, azul. E se lle pregunto aos meus fillos de que cor pintarían a granxa dos seus soños, seguro dirán laranxa, laranxa, laranxa. Óscar Villán ten unha maneira única de contar a partir das súas ilustracións, que é xa unha forma de contar, sen dúbida, inseparable da nosa Lix galega. Esta forma de contar significou moito para o pasado, pero tamén para o presente e futuro da nosa Lix. Lóxicamente, nada tería pasado sen a maxia e a forma de rimar de Antonio Rubio, un mago das palabras rimadas. Crocodilo é un libro para contar desde o berce. É un maravilloso poema acumulativo, que queda gravado a lume nas cabeciñas dos nosos pequenos. Ese ritmo de lectura que axuda a educar o ollo e a endulzar o oído, como explica Antonio Rubio. Que dúas maneiras máis fermosas de contar, co ritmo e a imaxen, que conta e narra a vez. Toda a colección da Lúa ao Berce é un exercicio poético de gran sinxeleza e dunha forma poética inigualable. E que difícil facelo tan sinxelo. Educar o ollo e adozar o oído. Un libro perfecto para que os nenos comecen a devorar a literatura da boa. Ese crocodilo que se perde ten que seguir mordendo a imaginacións dos nosos pequenos por moitos anos máis.
do mais belo livro por vir.